A linguaxe visual é como todas as linguaxes. Me explico, se eu agora falase ruso, que non sei ruso, probablemente aquí hai alguén que sepa ruso. Vale. Se eu empezo a falar agora en ruso, ninguén me entendería. Bueno, pois, a imaxe é o mesmo. Se eu, por exemplo, este debuxo, esta ilustración, ou esta outra, ou algo como isto, ou, por exemplo, esta. Se eu esta ilustración a poño nun libro para rapaces moi pequenos, de 5 anos, é como se estivese falando en ruso. Sin embargo, se lles poño o peliño gato, os rapaces de 5 anos me entenden perfectamente. E iso que non pode... Igual non saben o que é un peleriño, un cadrado como ollos, pero entenden o que lles está contando, que está sorrindo o peleriño. Saben que é un pecho, non saben exactamente que é, pero saben que é feliz e tal. Sin embargo, se lles poño iso un rapaz de 5 anos, non se entende nada. Ben, pois, o mundo das ilustracións e dos debuxos é o mesmo. É o debuxo dependendo do libro para quen vai a dirixido, non? Vamos a ver que temos máis por aquí. Por exemplo, bueno, isto é un poquinho, como hai algúns que teñen por aí a nosa escola, pois xa poño simplemente isto para que vexades un poquinho procesos de como eu traballo os personaxes. Fixadvos, estos son os primeiros dos queixos, apuntamentos que podo ter dun personaxe, que vou traballando nel, ata que ao final, pois, bueno, a versión en branco e negro e finalmente a versión en cor. Veres, eu, ainda que traballo cos ordenadores, son un escritor da nova xeración e xa escribo directamente no portátil, sí que ás veces as ideas non sempre están cando estás na mesa de traballo, no meu estudio. Un estudio, unhas mesas estupendas, unha para as pinturas, outro para o ordenador e tal. Sen embargo, non sempre as ideas surden aí. Eu, de feito, a mí me gusta viaxar moito, porque cando viaxas, ves moitas cousas, coñeces moita xente, e todo iso que fai é que se queda aquí na cabeza. E logo iso te axuda a escribir mellor. Por exemplo, vos ensino neste caso, sempre vou con unha libreta en riba, esta é a que acabo de empezar unha, e, bueno, eu normalmente vou facendo apuntamentos, non vexo edificios, isto é un libro que estou preparando. Por exemplo, algúns detalles de, como ves, son algúns bosquexos, apuntamentos, ás veces hai escrito, outras veces hai debuxado, mesturo debuxos, así. Entón son os primeiros apuntamentos que podo facer nunha libreta, pero logo vemos como se van transformando nos personaxes, neste caso da nosa escola. Mais apuntamentos. Bueno, este personaxe a mí me gustou moito cando está traballando neste libro, me parece moi divertido, porque eu lle falar ao meu editor, que é o que me fai os libros, que tiña un personaxe, xa me di, Anxo, que tal, xa tes o novo libro? Digo, sí, e xa tes os personaxes? Eu, sí, xa teño un personaxe. Ensíname, ves que he feito un debuxo? Entón eu dixo, sí, teño varios debuxos, mira. E me di, como? Sí, mira, aquí teño máis debuxos. Dixen, que mola, Ben, para os que non leron o libro, é que se trataba de un personaxe que é un nene invisible, entón eu estaba tomando un pouco o pelo o meu editor, que sempre me está aí metendo presión para que faga novas cosas. Mais debuxos, máis apuntamentos para o libro da escola. La crema. Este cacho que a verdade é que ao principio é un pouco feo, é que así, é un pouco horrible, pero logo, bueno, xa si que foi collendo a forma que ten agora, e finalmente, bueno, esta cacho trabada, que é o vampiro. ¿Eso es nuevo? No, es un póster, que non me queda, es un póster da nosa escola que non me quedan, pero teño aí trouxen de os megatosos e aprendido. Bueno, esos son eu. Pensando. Antes te levaba barba, ahora non. Bueno, que pasa? Que todos os libros nacen con algo, neste caso con idea. Cando falo de que nacen con idea, igual non tes unha idea clara, non? Do libro, non tes, xa sei de que vai tratar o libro, non. A primeira idea anterior a esa é a idea é as ganas de facer o libro. Iso xa é unha idea. Iso é unha cousa que tes aquí nas tripas, estupendamente. Si que hai peleguiños máis complicados, por exemplo, peleguiño gato, que está aquí.
peluche, seguramente. Este ano estivemos facendo probas para facer bonecos do Peliño Gato porque lle gustan moito os nenos. Estás notando? Que os non ten nenos, ten un éxito que... Sí. Querían facer colgantes tamén. Bueno, estos son outra colección de libros que son de Antón e Popón, tamén saen os Peliñiños, que, bueno, fixen uns cantos deles. Aí temos... Vou ir poñendo... Son outros libros, como por exemplo estes que vos trouxe aquí a profe, que é formato álbum ilustrado, a colección de Don Quixote Breogán, Magos das Formas, Xavi non pode dormir, bueno, fixen outros máis, non? O que me gusta a min destes libros é que primeiro que te dá unha superficie moi grande de debuxo, moito espazo, entón te permiten facer outro tipo de narratividade, non? Como vedes, aquí non escribo moito nestes libros, non pensedes que hai demasiados. Bueno, logo, pois, outro tipo de libros